Alberto, non sei se deu. Eu vexo, pero cheguei tarde a xuntanza e faltame... Estou pedindo unha palabra que vos pareza que defina a Carballo Calero. Integrador. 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 De que defina ou que vos suxira Carballo Calero. Pode ser que nunca ouvisedes falar del e a palabra pode ser nada. Irina? Pois descoñecemento. Descoñecemento, moi ben. Pois esta é Bueno, unha... asocio coa palabra Galicia, pero... Galicia, vale. Xoán? Xoán Guisán? Andaba por aí un momento e non sei se agora sí. Activa o micrófono, Xoán, por favor. A ver, xa está. Xoán? Hola? Xoán? Escoitasnos? Pois non sei se ten micrófono activado, Ou si, sí. Van 5 e no entanto hai... Xoán, non sei hai se 10 persoas. Porque aparentemente... Sí. No, debeu conectar para veren os alumnos que vayan entrando. Margarida respondeu? Sí, eu dixen poeta. María Raquel? María Raquel? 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 Escoitas, por favor. Escoitasnos. Preguntamos se tes unha palabra que suxira Carballo Calero. E Xoaquín? Non sei onde, igual está por aí allá, non sei. Joaquín, é mellor reescribir no chat. Vale, se alguén reescreveu... o Xoaquín puxo alguén que pensaba. Está xa respondido. Alguén que pensaba. Ou pensador. Pensador. Vale, bon. Pois non sei se falta... Hola, Xoán. Aquí, Margarita e Alberto son de... Me parece que explicando e non sei se nos... Non sei se falta Rosa e Patricia. No, Rosa creo que xa dixera académico. Dixen gramático. Vale. E Rosa? Falta Rosa. Eu dixen académico, fun a segunda, máis ou menos. Académico. Bon, pois entón eu penso que non falta ninguén. Bon, Alberto, non sei se chegou a dicer algo. Sí, integrador. Integrador, perfecto. Xoán, Xoán Guisán, que che suxire Carballo Calero? Cal é a palabra que dirías, que lle dedicas? Espera que... Bon, Xoán non está... Non se te escoita, a ver, Dio, fala ahora. Non, está silenciado, senón non se te vai escoitar. Agora sí. Fala, Xoán. Que fale o Eduardo. Problema de máis con máis carapuz que non debe entender nada, O Rafa. Está na aula, dando aula. Que vai ser unha presente. Ben, pois entón, vamos resolver. Agora xa está. Porque se non teño que quitarle como o son. Claro, é mellor que lle saques o son. E agora xa vos fixen esta pregunta. Isto só ten sentido para o final. Entón agora vou intervir eu. Entón pídovos para todos pordes o son desligado. Para non haber estes problemas de... non? Sí, non hai problema. Vale. Bon. Vedesme ben, non? Sí, bon, estás co son desligado. Bon, eu son xa un pouco apresentoume o Rafael. Penso que te chamas, non? Rafael e... Rafael.
Eu Bueno, son... se non volvo a presentar debidamente, bueno, xa sabedes que Eduardo Maragote é o presidente da AGAL, Asociación Galega da Lingua, tamén compañeiro, bueno, no, de profesor de portugués na Escola de Idiomas de Santiago de Compostela. E ben, creo que, vamos, moi ben cualificado para falarnos un poquinho de Teatro Calero e do reintegracionismo e que papel ten hoxe en día na lingua e na normativa que utilizamos na ortografía. Entón, pois ben, pois nada, pois cando queiras podes empezar, Eduardo. Vale, pois mirade, pois Carballo Calero, bon, Espérate, que me parece que este silenciei sin querer, pode ser. Empeza outra vez, por favor. Como? Empezas outra vez que creo que estabas en silencio, non sei se silenciaría eu sin darme de conta. Empeza outra vez. Agora ouvidesme? Sí. Vale, Sí. pois nada, que estaba dicendo que falar de Carballo Calero é moi complicado, non? Porque realmente é considerado por moitas persoas, eu non me atrevo a definilo así tanto, porque digamos que teño un xuizo de parte, mas é considerado por moitas persoas o máis importante intelectual galego do século XX, non? Entón, Carballo foi moitísimas cousas, non tivo moitísimas facetas e tivo unha influencia enorme na cultura galega dos seus tempos, na cultura galega contemporánea a el propio, as diferentes fases da súa vida, e na cultura galega e na lingua galega actual. Unha influencia enorme. Mas, probablemente, Carballo Calero vai pasar a historia, porque ainda é moi desconhecido, mas eu teño a certeza que vai pasar a historia como lingüista, non? E por ser o principal pensador do reintegracionismo, non? Porque é unha postura del cuxo debate aínda está en expansón, non? Aínda está moi vixente 30 anos depois da súa morte, non? E iso poucos autores poden dicer que unha postura propia que eles mantivesen se manteña tan vital décadas depois da súa morte, non? Entón, precisamente por iso, porque continúa en debate esa postura e probablemente se prolongará moito ese debate, el vai pasar a historia seguramente como lingüista e como principal pensador do reintegracionismo. Porén, como eu vos dicía antes, el non foi só reintegracionista, non foi moitísimas máis cousas. Entón, eu antes de falar de lingua e desta questón, vou facer unha breve introdución ao resto da súa biografía e ao resto da súa bibliografía, digamos, ao resto da súa biobibliografía, non? E descontextualizar tamén o seu ideario, non? Bom, pois el antes de desenvolver este ideario reintegracionista, el xa fora un dos intelectuais galegos máis importantes, non? O que vos dicía antes, un dos máis influentes nas diferentes fases da súa vida, e esa tal vez sexa unha das razóns polas quais, ao declararse reintegracionista, produciuse unha verdadeira revolución na cultura galega, non? Porque o máis importante filólogo de todos os tempos que tiña a vida até entón, acababa de dar un paso que o iría a afastar moitísimo do galeguismo académico que ele até entón profesaba, non? E que antes tanto admirara, non? Durante os últimos 15 anos da súa vida. Quer dizer, ele pasou de ser a persoa máis coñecida, máis aplaudida, máis venerada da Academia Galega, non? A, durante os últimos anos, os 15 anos da súa vida, irse afastando cada vez máis até perder casi completamente o contacto con esa institución e coa cultura oficial galega, non? Porén, iso, o que vos dicía, antes diso, el tivo moitas fases vitais en que cultivou moitos xéneros. Prácticamente se pode dicer que Carballo cultivou todos os xéneros que pode cultivar un autor, non? Por exemplo, a poesía, que alguén o destacou aquí, alguén destacou que era un poeta, e iso, bon, Carballo ficaría super contente con esa definición que alguén deu para él, non? Porque para Carballo, a pesar de pasar a ser coñecido por outras cousas, el sentíase sobre todo un poeta, e non un poeta cualquer, un poeta de enorme cualidade, non? E iso, calquer persoa que o lese e a crítica, bon, celebra moitísimo a súa poesía, non? Bon, pois, que era poesía,
que era o ensaio xornalístico, por exemplo, cultivounos, eses dous xéneros, cultivounos en todas as épocas, non? En todas as épocas. O que pasa é que en cada época concreta costuma ser lembrado por unha faceta máis concreta aínda, intelectualmente falando, non? Por exemplo, até 1936, el nace en 1910, non? Mas até 1936 podemos dicer que el é lembrado principalmente como poeta, o que falábamos, mas tamén destacaba moito como orador. Sempre destacou, ao longo de toda a súa vida foi un excelente orador, non? Mas xa naquela época, super noviño, el destacaba como un grande orador. Tanto é así, non? Que no ano lectivo do ano 1930-31 na universidade foi escollido para dar o discurso de inauguración do ano académico por parte dos estudantes na universidade. E iso era un papel que non se reservaba a cualquier estudante, non? Carballo Calero xa tiña unhas dotes como orador moi recoñecidas no ámbito académico e universitario, non? E para alén diso, xa era nese ámbito, no ámbito universitario, en que xa destacaba como orador, a súa poesía xa era moi coñecida. Con 21 anos, nese mesmo ano, no ano 1931, publica o seu primeiro libro en galego, que se chama Vieiros, non? Cuxo editor foi Ánxel Casal, que foi o alcalde de Compostela, que despois foi fusilado, e que xa era, a pesar de ser máis vello do que el, xa era moi amigo del. Fixadevos que el, por exemplo, con só 21 anos, publica o seu primeiro libro en galego, que lle publica Ánxel Casal, que xa era moi amigo del, e que era alcalde de Santiago, e el xa viñera de Ferrol para a Universidade de Santiago, con 15 anos, xa escrevendo algún poema en galego, animado por Quintanilla, Xaime Quintanilla, que era o alcalde de Ferrol, que xa tiña relación tamén co alcalde de Ferrol, que depois tamén foi fusilado, e que se pode dicer que Xaime Quintanilla foi un pouco un dos primeiros inspiradores do galeguismo de Carballo. Xa vos digo, cando aínda non fora para a universidade e cando foi para a universidade con 15 anos. Isto é para destacarvos o precoz que foi no seu galeguismo, o precoz que foi na súa produción literaria, poética neste caso, e o precoz que foi no relacionamento que mantiña coas élites intelectuais do país naquel momento. É dicir, el prácticamente era un neno e xa se relacionaba con persoas moi destacadas da vida política e cultural do momento, non? Vou vos por aquí, a ver se conseguides. Vou partillar convosco, simplemente para terdes unha primeira ilustración. Estades ouvindo ben, non? Faceime así. E vendo ben. Sempre teño aquí problema. Aquí está. Isto é simplemente para que vexades o primeiro libro que publica Ricardo Carballo Calero en galego, no ano 1931. ¿No? Volvedes a min. No último lustro dos anos 30 ten sido destacada, salto un pouquiño, no último lustro dos anos 30 ten sido destacada a súa poesía en castellano, que foi escrita na prisión de Jaén, non? Por que foi escrita na prisión de Jaén? Bom, porque el, ao longo de toda a vida estudantil e despois, e máis tarde tamén, tivo unha implicación política bastante grande, que despois, nos últimos anos da súa vida, non mantería. Nos últimos anos da súa vida foi máis un intelectual. Mas naqueles anos tivo unha actividade política bastante intensa, sobre todo como líder estudantil. E no ámbito do movimento estudantil universitario, pois el representaba posicións galeguistas e de esquerda. Bom, pois el no ano 36,
cando Franco se levantou contra a República, ele estaba facendo as oposicións para ser profesor en Madrid. E entón xa non puido regresar a Galiza. Bom, seguramente se regresase a Galiza, pois correría a mesma sorte que correron Xaime Quintanilla e Ángel Casal, os seus amigos alcaldes que foron fusilados, non? Entón, enrólase no exército republicano, combate no exército republicano durante toda a Guerra Civil, de facto chega a ter algunha hierarquía, non como soldado raso, non? E acaba preso na prisón de Jaén, da cual sae 2 anos máis tarde, porque estaban as prisóns superlotadas e tiveron que ceibar moitos presos, e dali a 5 anos é cando coñece a súa filla máis bella, non? Bom, pois nesa altura, na prisón de Madrid, escreve bastantes poemas en castellano, que teñen sido moi celebrados tamén, moi laudeados, non? Nos anos 40, xa fora da prisón, Carballo Calero é lembrado, sobre todo, por ser a época en que escreveu o primeiro romance en galego do posguerra. Quer dizer, cando triunfou o franquismo na Galiza, Galiza, supoño que noutras rexións con lingua aconteceu o mesmo, non? Pois deixouse de escrever moito nas linguas vernáculas, non? Que entón se chamaban. Escribías algo de poesía, mas dai non se pasaba. Pois o primeiro romance que se escreveu en galego depois do posguerra foi de Carballo Calero. Chamábase A xente da Barreira. E desa época son algúns relatos máis, non? Como, a ver, podemos mostrar. Este é un relato breve que escreveu. Este é A xente da Barreira, é unha edición de xa máis bella, dos anos 80, para que vexades máis claro. Podo partillar novamente unha reedición da xente da Barreira que tivo máis tarde e podedes, non sei se reparades na ortografía que ten o título. Alguén repara? Alguén ve algo de diferente en relación á ortografía consuetudinaria do galego? Podes ligar o microfone e dicer. Alberto, se quixeres, podes falar. A gente. Moi ben, en galego sería a xente, pero o fai en portugués, a gente. Moi ben, é iso, non? Quer dizer, mas isto xa é unha reedición posterior. Quer dizer, este é o primeiro romance que se escreve en galego, non que ele escreve, sino que se escreve en todo o galego depois da guerra, non? Xa ele escreve ao final dos anos 40, mas publicase a principios dos anos 50. Mas el cando escreve non escreve así, con xe. Ainda o escreve con xis. Esta é unha reedición que el depois, xa o veremos, nos anos 70 e 80 vai modificando a súa posición e pensa que o galego se debe aproximar do portugués e é cando muda a ortografía de moitas obras que escreveu anteriormente. E esta é unha delas. Vedes o acento en historias e vedes o xe de xente, non? Bon, que en castellano sería gente, mas el obviamente pronunciaba xente. Sí? Ben, pois nos anos 50 e primeiros 60 vai destacar sobre todo, tense destacado sobre todo o seu traballo pedagóxico, non? Porque el vai estar en Lugo dirixindo un colexio privado que era moi avanzado pedagóxicamente para a época, que se chamaba Fingoi, non? El aquí, en Fingoi, estaba así como exilado. Por qué? Porque el ao sair da prisón sofreu o ostracismo político pois que sofreron moitos perdedores daquela contenda militar, non? Entón, Carballo Calero non podía, por exemplo, dar aulas no ensino público, aí estaba vetado, e tampouco podía ocupar cargos administrativos. Entón, el non podía ser director que fora
a función para a cual fora chamada para o empresario, para o mecenas que fundou ese colexio chamado Fingoi, e entón deronlle a función de delegado, como para disimular, para que puidese facer realmente as funcións de director, mas sen figurar como tal, e estivo durante 15 anos dirixindo ese colexio que xa vos digo, era moi progresista e moi avanzado para a época en Lugo, non? Había moitas familias progresistas que levaban ali os seus nenos e tiñanlle un respeito enorme a Carballo Calero, non? Unha porque era un profesor moi exixente, non? Tiña fama de moi exixente e porque era moi moderno, ao mesmo tempo que era exixente tamén era moi moderno e facía moitas actividades extraescolares, por exemplo, facía moito traballo de campo, promovía moito a participación do alumnado, sobre todo das mulleres, e por ali pasaron, por exemplo, moitos... por ali pasaron, quer como profesores noveis, quer como alumnos, moitas persoas que depois foron importantes para a cultura galega, como Ferrín, o Bernardino Graña, etc. Non? Mas é curioso, a xente cando lle preguntamos a ese alumnado de Fingoi que memoria lle fica de Carballo, aparte de dicer que era un magnífico profesor, un magnífico orador e todas as cousas magníficas que se poden dicer dun intelectual magnífico como era Carballo, pois destacan moito que todo o mundo sabía que Carballo tiña un pasado republicano, non? Que lles impuña tamén moito respeito, sabedes? Entón, é moi interesante e escreveuse moito tamén sobre a súa época de Fingoi e o seu labor pedagóxico en Fingoi. Vou partillar como antes tamén unha foto para que vexades de Carballo en Fingoi. Aquí o tedes. Vedes, non? Aí con outros alumnos na época dese instituto, non? Despois, desa altura tamén destaca unha cousa, quer dizer, o traballo pedagóxico de Carballo Calero en Fingoi foi tan intenso que desa altura ten algunha produción teatral que el en principio encaraba tamén pedagóxicamente, non? Era unha sorte de actividades extraescolares que el desenvolvía ali, non? Escribía un pouco para motivar o seu alumnado, non? E nesa altura, na altura de Lugo, é a altura en que comeza a escrever as que van pasar a historia como as dúas obras monumentais de Carballo Calero. Por un lado é esta, está de lá vendo? Sí, non? A historia da literatura galega contemporánea, esta, grandísima, e a gramática elemental del gallego común, non? Que son dúas obras que foron usadas por varias xerazóns de galegos durante décadas e fan parte dos proxectos do Grupo Galaxia para revitalizar a cultura galega durante o franquismo, non? A cultura galega que naquel momento estaba de rastos, pois Galaxia é unha editorial en que Carballo tivo moitísima influencia, pois tiña como un proxecto para que fosen escritas aquelas obras fundamentais para facer resurxir a cultura galega durante o franquismo, non? E tiveron tanta influencia que se pode dicer que tanto a historia da literatura, pode ser que tanto a literatura que hoxe estudamos como o galego que hoxe estudamos beben en grandísima parte desas dúas obras, non? A idea que temos hoxe, por exemplo, de quais son os autores e autoras clásicas da literatura galega, a importancia de Rosalía, con Pondal ou Curros na fundación da literatura galega, os autores do Rexurdimento, quais son os mellores poetas, todo iso ven del. A periodización que facemos, todo iso que estudamos, non o sabemos cando estudamos, mas prácticamente non se voltou a escrever nada parecido a isto, non? Que fixo Carballo e o que fan os
estudosos da literatura na actualidade ou cando se escreven libros para o ensino é recorrerse constantemente a este libro. E o galego é a mesma cousa, non? Esta gramática vai ter unha influencia tremenda nas seguintes xerazóns de galegos desde os anos 60 que estudaron por ela, non? E, aínda que ao final a normativa aprobada non foi tirada exactamente desa gramática, pois tivo moita influencia en asentar determinadas formas que ao final acabaron coallando en todas as normativas do galego, non? No ano 1965-1966 é cando comeza a súa época compostelana, que é a partir desa época que realmente son publicadas estas obras e son divulgadas estas obras. Falábamos antes de que en Lugo estaban a ser escritas, non? Porque foi un traballo inmenso o que realizou Carballo Calero para leválas a cabo, non? E el, a partir da época en compostelana, a partir da época que chega a Compostela, comeza a prestar cada vez máis atención á lingua, non? Pois nos artigos en que estudaba, analizaba a obra dos autores que estudaba, en moitos artigos sobre planificación lingüística, en diferentes propostas de normas ortográficas que redixe, na súa gramática, bon, etcétera, etcétera, non? E tamén é a época en que se torna o primeiro catedrático de Lingüística e Literatura Galega na Universidade de Compostela, non? Quer dizer, vedes que se até ese momento pois tiña outras dimensóns, a partir do ano 1965-66, que é o ano académico en que vai para a universidade, a lingua comeza a gañar importancia, non? E no ano 75, quer dizer, unha década depois dese ano 65, e que a lingua xa comezou a gañar importancia na súa obra, comeza outra fase da súa vida moi diferente a todas as anteriores porque se pronuncia a favor do reintegracionismo. E a partir de aí, pois el dedica moito tempo a actualizar a súa obra, por iso tedes ali, por iso vistes que o libro A xente da barreira vai mudar de ortografía, porque el vai actualizando e poñendo a máis próxima da ortografía portuguesa, e a desenvolver, en xeral, en moitísimos artigos, o seu ideario luxista, non? Vaise, digamos que ao longo deses anos en que Carballo está dando eses pasos para o reintegracionismo, non? En que comeza esa outra fase da súa vida, pois vaise ir desenvolvendo unha corrente luxista entre os intelectuais galegos, non? Esa corrente luxista vai recoñecer a Carballo casi inmediatamente como o seu grande pensador, non? E que ao longo dos anos 70, se manifestou sobre todo en pronunciamentos e en debates e en publicacións periódicas. Había xente que estaba dicendo cada vez máis que había que adoptar de alguma maneira a ortografía portuguesa, até que en 1980 xa nace a AGAL, que é a asociación que eu represento, e nace tamén o movimento reintegracionista moderno, non? E é o momento en que comeza o famoso ostracismo de Carballo polos círculos académicos, que atentón tanto aplaudiran, non? Carballo Calero corta, digamos así, as relacións, vai cortando pouco a pouco as relacións coa RAC e deixa de publicar na súa publicación de referencia até ese momento, que era Grial, non? E os seus artigos van ter que comezar a ser publicados en editoras asociativas máis pequenas, non? Digamos que deixa de estar no centro da cultura galega e pasa a ser un marxinal da cultura galega, non? Vou vos mostrar só unha foto desta época, simplemente para que vos soe depois. Aquí está, nun congreso, un congreso internacional da lingua galego-portuguesa. Aquí comezaba a súa fase agálica, a súa fase de promotor deste... Comezaba, non, xa estaba moi desenvolvido este ideario do reintegracionismo, e vedes que a lingua é denominada galego-portuguesa, xa non é denominada lingua
galega, non? E aquí está el discursando, sí? Saír de aquí. Ben, os últimos anos da súa vida, a pesar de tornarse moi famoso, moi coñecido por isto, son os máis prolíficos de un punto de vista literario, curiosamente, non? A súa obra poética e narrativa, non? Que de para alén de adaptar a nova ortografía algunhas obras anteriores, ele escreve nesa altura algúns dos libros máis celebrados de poesía e narrativa. Un deles penso que o estades lendo vos, que é o Escorpio, non? Que é tal vez a súa principal obra, tal vez non, con certeza absoluta, a súa principal obra narrativa. E tamén algúns libros de poesía moi celebrados, non? Como as Cantigas de Amigo ou Reticencias. Mas isto, vou vos mostrar algunha capa. Esta é unha das primeiras capas que tivo Escorpio. Sí. Esta é a edición máis actual de Escorpio, que dá a través editora. Vedes que xa non son editoras. Levanta un pouco os libros, así mellor, gracias. Quer dizer, quero vos mostrar con isto que xa non son Galaxia nin Xerais as editoras que o publican, non? Xa pasa a ser editado por editoras máis pequenas ou editoras asociativas. Este é un dos libros tamén máis aplaudidos de Carballo de poesía. E digamos que esta obra, a pesar de ter unha moi boa cualidade, é unánime esta opinión, non o estou dicendo eu por ser do meu bando, Carballo Calero, non é unánime, pois ficou bastante eclipsada, non? Por outras dimensóns, non? E non só por iso, por outras dimensóns que adquiriu e tamén por estaren escritas en galego reintegrado, non? De maneira que, infelizmente, aínda non lles foi posible chegar ao ensino, por exemplo, non? Iso é unha das cousas que quero denunciar eu aquí, non? É unha pena e eu fago un apelo aquí para aproveitar a súa obra, a obra toda de Carballo Calero e corrixir esa injustiza no ensino e que estas obras cheguen como calquer outra, non? Entón, nesa época ten máis obra literaria, mas digamos que estas costuman ser consideradas como os seus epílogos, non, literarios, unha de poesía e outra de narrativa, non? Bon, agora vou explicar, isto foi así unha breve non, mas foi unha pasaxe un pouco pola súa vida, e agora vou explicar como se torna Carballo Calero o grande referente do reintegracionismo, como pasou do gramático con mayúsculas, da RAC, e ao grande teórico do reintegracionismo. Estadesme vendo ben, non? Algúnas persoas, poderán non entender como Carballo pasou, e hai bastante confusión con isto, como comezou a defender esta postura a partir de 1975 e non de 1980, como ás veces se afirma, mas ides ver como se tratou dunha evolución lóxica e meditada ao longo de moitos anos de traballo, non? Para entender a importancia neste campo, eu costumo explicar Carballo destacando 3 dimensóns del que se van sobrepondo ao longo da súa vida e que acabaron sendo fundamentais para el e para a propia historia da lingua, non? E que cronolóxicamente serían 3. Vou volo por aquí para que fique máis... Sería un coñecedor do idioma até o ano 1966, 1965, 1966, e o libro de referencia desa etapa de coñecedor do idioma é, sen dúbida ninguna, a historia da literatura galega contemporánea, non?
Depois, entre 1965-66 e 1975, foi o grande construtor do idioma galego, non? Sexa cal fora a orientación normativa que se tiver, e o grande libro de referencia desa época é a Gramática Elemental del Gallego Común, e desde 1975 pasa a ser o planificador do idioma. E o libro de referencia desa época é, sen dúbida, o Problemas da Lingua Galega. Depois explico vos por qué, non? Por que digo que na primeira época, até 1966, foi o grande coñecedor do idioma? Bom, porque en cuanto estivo vivo, foi sen dúbida o máis profundo admirador de todas as manifestacións escritas do idioma. Sen dúbida, o que coñecía mellor todas as manifestacións escritas anteriores do idioma, o que se escribía en galego ou sobre o galego, non? E este coñecimento foi o que levou desde moi cedo aos seus estudos literarios, e concretamente a historia da literatura galega contemporánea, non? Que é o libro de referencia desa época, non? Mas non só, sino que tamén ten artigos dos anos 40 en que xa se reflete sobre o modelo de galego culto nos escritores, xa participa antes da guerra na elaboración dunha normativa do Seminario de Estudos Galegos. Bom, xa ten moito debate, por exemplo, en correspondencia con outros membros da Real Academia Galega sobre este asunto. Entón, el, aínda que nesa época, até 1965-66, non tivese moita produción escrita sobre a lingua, non? Sobre a lingua, especificamente sobre a lingua, só este libro, que é a Historia da Literatura Galega Contemporánea, ten moitísimas páxinas en que se reflecte sobre o uso da lingua, non? Non se chama Historia da Lingua, mas como se o fose. Hai máis páxinas escritas aquí sobre lingua que moitos libros específicos de lingua, non? En segundo lugar, a partir de 1965-66, todo este coñecimento que vai adquirindo durante décadas sobre a lingua, non? Vai no usar para converterse no grande, no arquitecto do idioma con mayúsculas, non? Que é insuperável por ninguén da súa xeración ou anteriores, non? E é cando elabora esta gramática que vos mostraba antes, Gramática Elemental del Gallego Común. E non só, tamén elabora as normas da Real Academia Galega, e formou as primeiras xeracións de filólogos que saíron da universidade, sobre todo a partir de 1972, que xa estaba na universidade como catedrático, non? Entón, pódese dicer que nesa época, sen Carballo Calero, o galego tería ficado sen os alicerces imprescindíveis para sustentarse como idioma de cultura durante décadas. É dicir, o galego tería moitísimas décadas de atraso sin a figura de Carballo Calero nesa época, non? E en terceiro lugar, toda esta sabedoría acumulada, non? Primeiro como coñecedor da lingua a través da literatura e depois como construtor do idioma, vaille servir a partir do ano 75 para converterse no grande pensador tamén da planificación lingüística que debía cometer o galego para manterse con boa saúde no futuro. Parece que é un pouco exagerado cando digo isto de grande, mas que é realmente para que o dimensioneres correctamente naquela época. Non era un máis a escrever este tipo de obras, non? Era unha persoa que escribía cunha mestría e nunha cuantidade e nunha cualidade fora do común, non? Bon, neste papel, no de planificador da lingua, el tamén se vai converter no principal pensador, e aquí entra o seu grande problema ou polémica, do reintegracionismo. Entón vai pasar a defender en moitos traballos, con moito rigor e moita pedagogía, que o galego non debía perder o tren da lusofonía, non? Mas como pasou? Como se pode pasar de escrever unha gramática independente do portugués, digamos así, a tornarse no principal pensador do reintegracionismo que pensa que o galego e o portugués é a mesma lingua? Pois en relación a outros autores que cultivaban en galego,
el xa destacaba, cando escribeu a súa gramática, por defender un galego moi culto, moi asente na tradición escrita, moi cuidado, que non sucumbise ante os castellanismos e os enxebrismos que eran moi habituais daquela, non? E isto é o que o leva a ir tomando cada vez máis en conta o camiño do portugués. Tanto foi así que no ano 1975 publica o primeiro artigo en La Voz de Galicia en que anuncia que o galego, chamábase ortografía galega, que o galego debe adoptar na medida do posible a ortografía do portugués. El foi o primeiro que dixo iso? Non foi o primeiro que dixo iso, porque esa postura xa viña realmente de Murguía, de Vilarponte, de Castelao, non? Mas eles, Murguía, Vilarponte ou Castelao, ou outros autores galeguistas anteriores eran moi retóricos en relación a iso, non? Mas digamos que nos anos 70, debido á proximidade do ensino do galego, que facía imprescindível unha norma para a escrita, e ao mesmo tempo facía posible ensinar unha norma diferente da castellana por primeira vez na historia, iso é o que leva Carballo, Calero e outros a daren pasos un pouco máis arroxados, non? Máis valentes, non? Que os que deran Murguía, Vilarponte ou Castelao, non? Entón, a partir desa reflexión que el vai facendo 4 anos despois, el vai facer un anuncio con moita carga de dramatismo no prólogo á 7ª edición e última da súa gramática elemental del gallego común. Esta gramática que vos mostrei antes, de 1966, que foi un libro fundamental para varias xeracións de galego, no ensino do galego, despois, no ano 1979, esta edición de 1979, vai acrescentar un prólogo que anuncia que o seguinte, en que anuncia que, basicamente, resumo volo eu, porque non vos vou ler o prólogo inteiro, el di que este traballo, que estaba en millares e millares de casas, era un dos libros máis vendidos da Galiza naquele momento. Era un éxito editorial, non? Que de Carballo era unha referencia, entón, que prácticamente calquera cousa que ele escrevese tiña éxito, mas isto foi un éxito popular tamén, non? Bon, pois el recoñece que xa non vale, que para as aspiracións que el pensa que debe ter o galego este libro xa non vale, e entón di que se reedita de novo porque lle pediron os da editora, mas que el xa non o considera a súa gramática, non? De alguma maneira. Hubiéramos preferido escribirlo totalmente de nuevo, es decir, hacer outro libro, non? E para mí é un anuncio dunha honestidade intelectual moi grande, non? Poucos intelectuais están á altura del nese sentido, non? No sentido de, o traballo que fixemos até aquí foi interesante até aquí, mas recoñecemos que agora xa non vale, non? 2 anos máis tarde, el vai publicar este libro, que xa é o primeiro, a partir desas reflexións, xa é o primeiro que está escrito en galego reintegrado por primeira vez, quer dizer, que usa a ortografía portuguesa, ou no fundamental a ortografía portuguesa para representar o seu galego. E non é o primeiro libro dele, é o primeiro libro da historia escrito así. Antes houbera así moitas tentativas, mas así o primeiro, así con coherencia desta maneira, é del, non? E neste libro, no prólogo, di a frase que mellor define o contido deste libro é: debátese o tema da esencia e existencia do galego, procurando no coñecimento do que é aquela orientación para suxerir o que debe ser esta. A orientación que el quería suxerir para o que debe ser esta era a unidade, na medida do posible, co portugués. Que propugnaba este ideario? Pois para Carballo, se queríamos garantir a sobrevivencia do galego como lingua de comunicación, deberíamos continuar vinculados ao romance occidental, así lle chamaba el, da Península Ibérica, que era o portugués, non? Que, claro, el pensaba que
eu penso tamén que surxira na propia Galiza, ou surxira na Galiza e no norte de Portugal, non? E para iso, para continuar vinculados a ese portugués ou a ese romance occidental, era preciso diluir as fronteiras entre o galego e o portugués, non? Sobre todo a fronteira ortográfica, porque era máis artificial e era a que máis dificultaba a cooperación entre os utentes, entre as diferentes variedades do idioma, entre os diferentes utentes dunha outra. Isto significaba, por exemplo, na práctica, pasar a escrever o seu propio apelido, que foi o que fixo a partir dese momento, con V e con LH, e non con B e con L, non? Bon, que tal o levades? Queredes, vou parar aquí un momento, se queredes facer algunha pregunta antes de continuar, por si estades cansados. Moi ben, Eduardo. Depois continuo un pouquiño e douvos a palabra xa. Alguén quere decir algo, falar, facer unha pregunta? Non, Continuo un pouquiño máis entón e despois xa falamos todos. Vale, eu te quería facer unha pequena pregunta, pero supoño que despois tamén... Non, pois di, Rafael, por favor, di. Era unha pregunta que me parece que son maior que ti, e, coincide que fomos a primeira xeración que empezamos a quedamos galego no instituto. Empezamos en primeiro de BUC. Quedamos galego no instituto e recordo que en principio o primeiro ano fora un pouquiño coa normativa, digamos, supoño oficial, e recordo que xa no segundo ano, sin embargo, tivemos unha normativa reintegracionista. Despois foi variando, dependía un pouco do profesor. Eu non sei, a mellor iso máis para os de galego, para os profesores de galego, non sei se pode dar galego hoxe en día con normativa reintegracionista. É unha pregunta iso, non? Si se pode dar. Sí, unha pregunta, sí. Non sei que estatus ten ou como se pode, digamos, se podería perfectamente, digamos, ensinar galego con a normativa de integración. Bon, é moi discutido iso, non? Mas, en xeral, eu que son unha persoa moi realista ou que quero pasar por ser unha persoa realista, eu creo que non se pode hoxe en día. Quer dizer, hai quen iso que dis tú que aconteceu no inicio dos anos 80, as primeiras normas oficiais realmente foron de Carballo Calero e tiñan unha orientación reintegracionista. No ano 79 creouse unha comisión que foi encomendada pola Consellería de Cultura da Xunta e Carballo Calero, con unha comisión en que había partidarios das dúas filosofías, pois fixo unhas normas de carácter reintegracionista, pero de consenso. Pero esas normas, dali a poucos meses, dali a 6 meses, foron anuladas na práctica por outras que estaban dirixidas especificamente ao ensino, e dali a 2 anos por outras máis que lle chamaron Decreto Filgueira, non? E entón, entre eses 2 anos, entre o 80 e o 82, a ASPG, non sei se vos lembrades desa asociación que ainda existe, a Asociación Sociopedagóxica do Ensino, non? Promovía, había moito debate interno nesa asociación sociopedagóxica e promovía unhas normas moi parecidas ás que defendeu Carballo nesa primeira normativa que despois foi anulada, foi botada abaixo, non? Entón foi aí cando moitos profesores vinculados ao nacionalismo político, sobre todo, ensinaron durante moitos anos as normas da ASPG. E as normas da ASPG, que eran o que chamaron despois as de mínimos, non? As normas da ASPG foron abaixo no ano 2003, cando houve un acordo coa normativa oficial entre esa normativa. E ao mesmo tempo, os sectores máis reintegracionistas, os que defendían directamente o que propuña Carballo, meteronse na GAL. Por iso se di que a GAL representa un pouco o nascimento do reintegracionismo moderno, non? Tal como concebemos hoxe, xa directamente con ortografía semellante ao portugués, non?
Neses anos houbo moito conflito no ensino e, de feito, houbo algunhas represalias contra profesores que ensinaban noutras normas. Por tanto, o meu consello é que non se ensina así, porque senón as persoas despois sofren as consecuencias. Quer dizer, o máis eu que son partidario de escrever así, pois o que digo é ensinade por agora o que é oficial ou o que se considera oficial, non? Pero é interesante ir promovendo xa o vínculo co portugués e ensinar tamén ao mesmo tempo o portugués, porque, aínda que hoxe non sexa oficial, iso teno que ter todo o mundo claro, porque é así que vai o mundo, vai acabar sendo oficial. Non é que eu... Claro que eu son presidente da GAL e teño que decir isto por propagandismo, pero non o digo por propagandismo. É unha evidencia por moitas outras razóns que poderíamos debruzarnos a explicar, non? Non sei se está respondido. Non estou a ouvir. Sí, perdón que non ativei o micro. Nada, que eso, que supoño que os profesores de galego teredes unha opinión sobre, o sea, unha opinión ou como funcionades, Patricia, mellor, eso, como enfocades eso, ¿no? A normativa, si tedes que seguir a normativa oficial ou introducides tamén a reintegracionista ou como facedes? Nas clases hai que seguir a normativa oficial. Os rapaces van facer unha proba final e teñen que escribir o galego normativo. Non noto a discusión que había na nosa época. A min deume clase Pilar García Negro no Eusebio da Garda, no feminino de antes, e certo que pasabas por profesores que seguían a normativa de mínimos, a de máximos, pero agora non noto, non existe iso hoxe en día nas aulas. Ainda que, curiosamente, outro día unha alumna do nivel básico de A2, italiana, preguntoume que galego se ensinaba na escola. Si coñecía o galego ou lle soaba, o galego reintegracionista. Pero, non, eu tamén teño da miña época de clase, o que pasa é que o ordenador teño a cámara fatal. Teño aí unha antigualla que non se verá, que é o método práctico de lingua galego-portuguesa. De cando eu estudaba, pero bueno. Non, pero iso, digamos que ese conflito estivo moi vinculado. Houve algunha persoa que tamén deu en ortografía portuguesa, non? Mas moi vinculado a ese ámbito do nacionalismo, da SPG, en principio, en que se deron esas normas. Pero iso, ao desaparecer, pois hoxe en día, que eu saiba, non se ensinan esas normas nas aulas. Agora... Sí que se pode, dicir, cando ves o mundo lusófono, claro. Pois sí, que comparas textos para que eles vexan e que se dean conta de que vimos do mesmo, que somos o mesmo. Vale, entón, se non hai ninguna pregunta, acabo porque despois vamos a opinar máis. Dime, Alberto, sí. Espera, que me parece que se teño que... Pero creo que a charla está interesantísima. Eu teño unha dúbida, non? E temos que facer un pouco a reflexión. Perdón, é que non estou a ouvir agora, Si, non escoitamos ben, non é que non o son non chega ben. Sí, Alberto, ahora me escoitades? Sí. Ahora me escoitades? Sí. Mirad, eu son un cidadano normal, non son ningún lingüista, ni son mestre, son un alumno de portugués vedou, pero si sei o que se fala na calle, o que se fala na rúa, e son un membro loitador neses conflitos que vos estades explicar aquí, do EAGAL, do reintegracionismo, e todas estas cousas que están moi ben para evolucionar as persoas, os filólogos e os señores lingüistas. A mí o que me doi máis de todo isto é que desde o ano 75 que estamos loitando porque o galego sea galego ou o portugués sea portugués, me dá igual que sea integrado ou non integrado, o que si noto é que a ciudadanía non escribe, non hai hoxe en día informe de traballos realizados que sean completamente en galego.
non hai unha parte de galego integrado no mundo da industria, ben é, claro, que é por as políticas que en Galicia se están dando, non? Eso teño claro, pero tamén un pouco é a falta de compromiso, creo eu, por parte dos filólogos sobre ese tema. Non sei como vedes vos. Non sei se... Realmente aí está o kit da questón, non? Quer dizer, o problema normativo surxe porque un sector da intelectualidade galega, liderado por Carballo Calero, se dá conta de que para o galego ser usado neses ámbitos en que está dicendo Alberto, por exemplo, a industria, os ámbitos normais, non os ámbitos da creación literaria, porque na creación literaria pois é fácil usar un pouco todo, non? Pero no ámbito xa máis, por exemplo, do galego como ferramenta de traballo, pois é moi difícil usar o galego se non é a través da cooperación co mundo lusófono, non? É dicir, unha vez que se chega a esa conclusión e se toma consciencia de que iso é complicado, non? É complicado a non ser que consideres o galego unha lingua doméstica que se usa no campo e na pesca, por exemplo. Entón, se o consideras así, pois xa vale para todo, non? Pois usas o galego que usache sempre e tal, non? Mas, se consideras que debe chegar máis lonxe e, por exemplo, tes unha zapatería ou tes un supermercado e necesitas por termos, necesitas palabras para denominar todas as cousas que ali hai, non? Iso hai dúas opcións, ou collelas do castellano directamente, que é o que se fai popularmente, non? Popularmente é o que a xente fai, ou as colles do portugués, ou as colles do portugués é relativo, ou cooperas co portugués, ou dilúes a fronteira ortográfica co portugués, de maneira que se produce, da mesma maneira que entre Portugal e Brasil hai unha cooperación para innovar lexicalmente, pois que esa cooperación se estenda a Galiza. Non sei se entendedes esa idea, non? Porque senón, pois as persoas pois pasan a usar o castellano directamente, unha vez que se dan conta de que o galego realmente é unha ficción como lingua, que non ten capacidade para innovar e que o único que ten é capacidade para amoldarse ao castellano, pois deixa de usalo, non? Que é o que está acontecendo últimamente. Quer dizer, as persoas... Vou vos pôr un exemplo. Eu teño agora nenas, non? Cando eu era pequeno, eu lembro-me que os máis vellos da miña casa usaban brincar, a palabra brincar. Non? Vamos brincar, non sei que, non? Ide brincar, non sei que. Esa palabra é a que se usa en portugués aínda hoxe, pero a xente nova agora xa non a usa, mesmo que fale galego, non? Pasou a usar xogar. Por que se dá iso? Porque ao faltar cooperación co mundo lusófono, entre outras cousas, ao faltar esa cooperación co mundo lusófono, ao non haber diálogo, transferencia de textos e tal, pois digamos que a palabra galega tradicional vai perdendo forza e as persoas van acomodando a castellana, que era jugar, pasa a xocar e xa está, non? Entón, digamos que o conflito surxe dai. Hai un sector de intelectuais que di, é mellor diluir a fronteira o máximo posible co portugués para que, digamos que a lingua histórica se continue fortalecendo, non? E outros que din que non, que é mellor usar a base das falas populares que hai, as que temos, estexan máis ou menos castellanizadas, pois dá igual, é o que temos e é lexítimo, é comprensible tamén, é normal que haxa persoas que digan, bom, que lle vamos facer? É o que temos, non? Pero o debate radica aí, non? Non sei se entendestes a explicación, porque me compliquei un pouco, pero... Podo seguir un pouquiño, porque senón non acabo. É simplemente dicervos que a obra del... Vou resumir rapidamente, porque así podemos falar, vale? Que a obra del sobre esta cuestión non pode ser reeditada casi nunca por problemas normativos, porque, hai unha política normativa
na Galiza un pouco ditatorial nese sentido, entón estas obras pois non son subvencionadas, as editoras non as editan, non sei que non sei canto, mas hai 4 obras fundamentais del que vos aconsello irdes directamente á fonte de Carballo Calero se queredes coñecer a súa opinión, que é Problemas da lingua galega. A ver, vou no compartir convosco. Esperad un momentiño, só un momento. Pero eu nunca sei compartir, non me aparece agora. Aquí está. É que o inglés non sei moito, vexo Xare e non... Aquí está, non? As obras del son Problemas da lingua galega, da fala e da escrita, Letras galegas, e do galego e da Galiza, que xa é póstumo máis organizado por el. E depois outros artigos en unha voz da Galiza. Isto, por si queredes anotar algúns dos libros del que podedes encontrar nalgúa biblioteca ou tal, é sempre interesante irdes directamente á obra del, porque quer dizer, a obra del non é puro propagandismo. A obra dele é unha reflexión moi interesante de todos os puntos de vista filosófica, do direito, da política, sobre esta cuestión. Entón, vale, apréndese moito e é unha delicia ler Carballo Calero. Calquer texto de Carballo Calero é delicioso. Está unha mestría incrível. Non poderíanos falar máis diso o Xoán Guisán, que está aí. Seguro que comparte isto que estou dicendo, mas de verdade eu teño a sensación sempre de que ninguén se vai arrepender de ler Carballo Calero. Entón, dito isto, eu agora, se non tedes ningunha pregunta máis, que podedes ter, vamos ver. Eu agora o que vos vou propor é unha serie de frases, vou vos mostrar unha serie de frases, a non ser que teñades algunha pregunta, porque penso que o Xoán antes estaba levantando a mão, non? Estaba a cumprimentar só, dizer que sí, que con efecto que concordo na mestría estilística de Carballo Calero, mesmo na historia da literatura galega ten parágrafos que son a falar, que se, a veces ele escreve mellor, vale máis a pena ler o que ele escreve acerca do autor do que ler aquele autor. A veces mellora a literatura galega, que ele, na historia da literatura galega, ele fala tudo. Ele fala, unha vez, dixo unha cosa moito linda, que era sobre a obra esta de Pigmalión, que como que tratar unha persoa pobre ou inculta como unha dama, tornaba unha dama. E ele dicía que tiña feito iso con a literatura galega, que era unha literatura basicamente camponesa, e que ele tentou tratala como unha dama para que se, digamos, afidalgase. E entón estaba a concordar, só iso. Sí, concordo completamente co Xoán. É unha sensación que unha persoa lea a historia da literatura galega contemporánea e ten a sensación de facer parte dunha das mellores literaturas do mundo. Está escrito con unha dignidade, non está tratada con unha dignidade a literatura galega, mesmo o autor máis camponés e máis rústico, pois é unha dignidade tremenda coa que a trata. Bueno, e depois Rosalía de Castro é incrível, non? As páxinas que lle dedica, ou Castelao, non? Iso é incrível. É dicir, concordo completamente con iso. Ben, entón, vou agora, se queredes, vou vos pedir para escollerdes unha das 8 frases seguintes que eu escollín sobre este último período, para que me digades se vos identificades máis con elas, se gostades destas frases ou se non, ou se discordades, que tamén pode ser, non?
Conseguides ler? Moito. Sí, Sí, lese. sí. Non moito, non? Así xa se lee, Así Eh? xa se lee. Sí, lese, Bueno, sí. ben non. Ben Non, non, pero lese, Ben non. ben non. non. Non se pode ampliar máis, non? É É regular que tampouco. Podedes ampliar nas vosas Se pantallas. ampliar Eu un podo poquinho máis. ampliar no meu iPad. nas vosas sí, eu non consigo, na miña, non sei por qué. No, eu teño un Entón, iPad, sí, que amplías cos dedos e xa está. Eu Ah, non pode. leo. Eu non podo ampliar máis, non? Pero bueno, eu leo, pero sí, que non está... Non, moi grande, bon, non? pois lamento, Sí, Eu pois, para que interviñesedes un pouco e que reflexionemos un pouco. Bon, xa houve contributos interesantes. Sempre podes ler Alberto, ti as frases e escoitamos tamén é outra opción se alguén non a lee ben, que nos lee ben. queredes que lea eu? Sí, lee, son curtas, podes ler. A ver, o galego ten unha primeira frase. O galego ten que insertarse no mundo cultural ao que tradicionalmente está adscrito. No, a lingua galega era. Establecendo a continuidade que pode ter sido alterada polo intre dialectal en que a lingua vivía durante séculos. Vivía durante séculos. En 1975. Moitas persoas que con excelente intención se ocupan en política lingüística tropezan en montañas a tempo perfuradas, mergullanse en ríos a tempo cruzados, porque non se lles ocorre pensar que os túneis e as pontes foron xa construídos por enxeñeiros que levan moitos anos de exercicio profesional. Isto son frases, bon, en algúns casos suprimín algúns trechos, se pode quedar algo incoherente, mas é para que pensedes a que se estará referindo e se gostades especialmente de algunha, non máis de unha, que non daría tempo a... Sí. Terceira, a historia do idioma galego é a historia mesma da Galiza. A historia do seu nascimento, do seu crecimento, da súa madurez e da súa prostración, da súa reposición e do seu esforzo para persistir. Cuarta, o poder fala en castelán. A palabra escrita modélase na lingua do poder, e o galego, sen mensaxe política nen literaria, afúndase na escuridade do dialecto e vive a vida ventureira dun horto sen cultivo. Quinta, Basilio Álvarez, a pesar da súa orixe humilde, empregou sistematicamente o castelán nas súas campañas de agitación. Cría, sen dúbida, que así, se non mellor entendido, sería mellor escuitado. Basilio Álvarez era un líder agrarista das primeiras décadas do 20. É imprescindível que a cidade que recebeu do campo o seu galego o devolva ao seu custodio, depurado da escoria que amontoaran sobre el tantos anos de combustón. O dialectólogo rexistra a realidade idiomática con absoluta asepsia política. Se na fala vernácula se di hoxe huevos, o dialectólogo non pode anotar ovos. Mais cairemos na ridícula demagoxia de afirmar que en galego debemos escrever huevos e non ovos? Non estaremos entón incursos nun liberalismo indiferentista que nos levará á destruizón do idioma? E última, 8. Moito nos tememos que non haxa outra alternativa ao luxismo que o castellanismo, porque pensar que hai unha terceira vía para a rexeneración do galego semella inxenuo ultranacionalismo. Bon, son algunhas frases que eu escollín. Bon, podía escoller millares, porque cada frase de Carballo está tan traballada que vale para un lema ou para un eslogan, non? Mas escollín esas por si vos suxere algunha delas algo ou queredes comentala. Non sei, a mellor a última é a máis, digamos, bueno, digamos que máis
máis clara, non? Que ofrece unha opción que non hai, é dicir, ou é branco ou é negro, pero o do medio non vai ter futuro. Máis ou menos esa idea, non? Da última frase, é dicir, ou ben... non sei se recordo ben esa frase, pero ben, sí, moito nos tememos que non haxa ao lusismo outra alternativa que o castellanismo. Exactamente, que digamos que o camiño do medio, que digamos o galeguismo intentando unha pervivencia do galego digamos máis separado das dúas outras linguas é casi imposible. Esa a idea de, non? O ben co portugués ou ben co castelán, pero non medio vai ser imposible, non? Ese é o que ten dicir. E que pensades diso? Ou se tedes outra frase destacada para ir intervindo máis persoas? Alberto, creo. Sí. Eu non me estaba desouvindo, non? Non. Alberto, creo que ibas falar. Sí. Eu destaco moito a frase de que os inxenieros fan pontes e hai túneles, non? Que non é solamente pelexar con montañas. E en esa reflexión, nesa frase, eu entendo, se así foi o ano pasado o compañeiro Marcos Neves dunha charla aí na Escola de Idiomas da Coruña e así o falaba, non? Dicir, ou a miña perspectiva, a miña idea, saquei, é que o galego foi marginal por non ser nunca idioma de Estado. Mais, inda que o pilar do portugués fora a literatura ou a gramática galega, hai que reconocer que o portugués ten unha evolución política porque foi un idioma dunha nazón, non? Entón, iso dalle unha forza importante. Mas creo que nosotros, e os que estamos un pouco implicados no mundo da lingua, debíamos de darlle uns valores importantes. Tanto ao ser, por exemplo, o inglés o idioma internacional de fala a nivel mundial, temos que reconocer que tanto o portugués e o galego xuntos podían ser a terceira lingua a falar, non nas persoas, pero sí na importancia internacional do mundo do mercado internacional, non? E é a falta que estamos tendo, é a falta de progreso, de participación da nosa lingua no mundo cidadán. Si é verdad que hai moita lengua, hai moita literatura, estamos analizando constantemente as formas e as maneiras de falar, organizalas, e temos a desgracia de que os profesionais da lingua non están a participar no lugar que lles corresponde, mas teñen decisión sobre a lingua unhas persoas que son políticos que intentan adaptarse a gramática da lingua a seu discurso político, nada máis. E esa é a miña forma de ver a cuestión, non? E creo que é moi importante en Galiza ter uns lazos ca lingua portuguesa, porque é a lingua que, apoiada por un Estado, evolucionou e nós outros estamos marginales. É unha cousa, un exemplo, vou poñer agora e remato. Non sei se nos damos de conta que desde que somos adolescentes hasta que temos máis ou menos a media de edad falamos castelán, casi sempre. E cando empezamos a ser vellos ou persoas maiores, a ser persoas idosas, empezamos a falar galego. E isto o vemos incluso na xente, homes e mulleres de mediana edad que queren falar aos seus fillos en castelán e falan castelán eles, pero despois, cando chega a edad de que son idosos, empezan a falar eles en galego. E iso se dá na sociedade. Nas cidades, donde son eu xa comecei falando galego. Despois é outro. Que despois cando és adolescente, cando pasas ao castellano. É ao revés, é o camiño inverso. Sí. Eu son ruralista, eu son do medio rural e... Sí, mas nas cidades pasa iso que dis. Mas no campo, penso que até agora dábase o contrario, agora tamén se dará iso. Mais intervencións? Ou, bom, para darlle a razón, para tirarlle a Alberto... Quen é?
Non sei, eu Quen son falou? a Gloria, non sei se podo falar aquí para concordar co que di Alberto, un pouco esa segunda texto que era de política lingüística, das pontes ou non sei que. Penso que temos un caso clarísimo nesta época da COVID aí na televisión de Galicia, cando comezaron a falar de brotes e despois falaban de surtos, que penso que é a palabra portuguesa que eu non coñecía, pero saí por aí. E despois alguén por aí polo medio estivo argallando e dixeron non, esta palabra que temos que empregar é a palabra gromo, que venden non sei donde, que atopamos non sei onde, e dixeronnos, ben falado, hai que decir así. E entón, esas son esas palabras específicas que nos separan en vez de unirnos. Se en portugués é surto, por que non empregar esa palabra? Se temos que facer a escolla, non empregues brote, que é castellano, pero non empregue surto tampouco, vamos ter unha nosa, unha palabra de noso. Entón, eses son eses pequenos problemas, eses debates nos que andamos aí metidos, non? Penso eu. Sí, é exactamente iso que falábamos antes tamén. Que aí surxe un pouco o debate, non? O que pasa é que moitas veces o debate está sobredimensionada a ortografía. Por que está sobredimensionada a ortografía? Porque a ortografía, digamos que a ortografía é a única intervención artificial que tú podes facer na lingua. O resto é natural. Tú por moito que digas con megafonía por aí, ou incluso que por moito que ensines nas aulas, que é gromo, ou surto, ou non sei que, tú non vas conseguir que as persoas digan surto, as persoas van seguir dicindo brote, porque é o que dixeron sempre, non? É a palabra que entrou polo castellano. Ou por moito que digas non sei que, non sei canto, pois é, mesmo certas palabras que son así super emblemáticas, como grazas que puxeron, pois a verdade é que, sí, nun discurso así moi formal, pois as persoas poderánse lembrar de dicer grazas, mas o normal é que as persoas todas digan gracias e xa está, non? Quer dizer que é moi difícil conducir os hábitos lingüísticos, lexicais, sintácticos das persoas. Iso sabemos nós como profesores de linguas estranxeiras, non? Quer dizer, non é tan fácil. Para que é o fácil? O único que é fácil é provocar o contacto, provocar o input nas persoas, quer dizer, provocar que as persoas estexan en contacto con input para despois activar a lingua. Non? E como se activa o input? Aí está a clave do debate reintegracionista, non? Para nós, actívase facilitando, diluindo as fronteiras co sur, con Portugal, de maneira que os textos podan circular con facilidade a un lado e a outro da fronteira. E iso, cal é a única intervención posible? A ortografía, porque unha vez que tú mudas a ortografía, pois as persoas xa van facilmente recorrer a dicionarios portugueses, a recursos portugueses, brasileiros, o que sexa, non? Pero dunha maneira natural, tú non podes obrigar as persoas a dicer dunha determinada maneira, simplemente podes dicerles, ouvide, galego e portugués poderían ser a mesma lingua, vamos usar a mesma ortografía, entón a partir de aí xa ocorren as cousas de forma natural, as persoas xa terían máis tendencia a escoller surto que inventar unha palabra, porque unha vez que xa é a palabra da lingua común, entendedes o cambio, non? Quer dizer, vou vos por un exemplo. Imaginai que palabras novas surxen todas as semanas, non? Imaginai que surxe unha no México, no ámbito da hispanofonía, non? Se os mexicanos pensan que o mexicano é unha lingua diferente do español, e ten unha ortografía parecida ao inglés, en vez do español, o normal será que os mexicanos acaben para moitos novos termos escollendo palabras diferentes ao resto dos países de fala hispana. Entendedes? Pois o pouco do que se trata no caso do lusófono e o debate ortográfico ven por aí, non? Quer dizer, se os portugueses tivesen unha ortografía diferente da brasileira, pois seguramente acabarían distinguíndose máis. Pero como a teñen parecida e aprenden na escola que o portugués do Portugal e o do Brasil é a mesma lingua, como aprenden iso na escola, pois acaban coordenándose para a adquisición de vocabulario. De maneira natural, non hai unha academia brasileira nin unha academia portuguesa. Pois diso mesmo se trata de facer na Galiza, coa proposta de Carballo Calero, quero dicir. Aí teño que dicir tamén nós temos outro problema, porque normalmente a xente comeza a aprender a
a ler en castelán. Entón, os mesmos nomes propios, hai xente que se apelida Meixide, escrito con iota, e di Meijide. Entón, por aí xa temos un problema. Nen os propios nomes nosos os pronunciamos ben, porque depende da grafía, que teña unha grafía tradicional que non é recoñecida como grafía propia. Ese sería tamén parte do problema. Sí, pero é un problema... Se me permites, Sí, perdón. te diría que o mesmo acontece con... Non se me escoita moi ben, non? Non perfecto, pero óuvese. Enténdese, polo menos. Sí. Dá para entender. Digo que acontece o mesmo co catalán. En Cataluña ninguén vai ler Pujol, ningún Pujol vai ler Pujol. Quer dizer que a dificultade é a mesma ou calquer persoa que teña que estude inglés e castellano con sistemas ortográficos diferentes, precisamente utilizar un sistema ortográfico diferente contribuir para diferenciar claramente as dúas linguas, o que pode causar máis confusión e favorece, digamos, a interferencia e utilizar o mesmo sistema ortográfico. Eso é o que facilita que podamos incorporar sin ningún escrúpulo calquer termo do castellano, porque entra naturalmente no sistema do galego. Era iso que ia dicer eu tamén, poñer o exemplo do catalán, porque me parece moi claro. Mais opinións? Igual habería que empezar por incentivar o portugués nas escolas, é dicir, agora empeza a haber máis optativas, máis centros que teñen o portugués como lingua optativa, pero ata agora era sempre francés e pouco máis se ofertaba. Agora xa hai portugués, sí. Pero non de forma generalizada e, claro, ás veces cando os rapaces escoita que o portugués é unha lingua que ten moitísimos máis falantes que o francés, por exemplo, e que para nós sería, nos serviría moito máis coñecer o portugués e achegarnos ao portugués. Non entende, non sei por que non se oferta máis portugués nos centros galegos, que parece mentira. É unha cuestión política, creo eu, non? Eu agora non sei se está cambiando, pero parece totalmente político. Sí, claro, sí. É que aínda os rapaces ven o portugués como algo alleo ao noso sistema lingüístico. Home, parece sangrante que en Extremadura creo que hai bastante tempo que se dá portugués, non? Ali non fai anos, parece ser. E aquí tería toda a lógica de que dixésemos portugués. Sí, porque o galego, digamos que ten aí a alma partida, non? Entón, como hai persoas que promoven, pensan que o galego debe facer un camiño independente e outras que pensan que o galego debe vincularse ao portugués, pois entón ten a alma partida e uns puxan para un lado e outros puxan para o outro. E iso é o que provoca que ao final se convirta nun problema político polo cual é incómodo sempre o portugués, non? E que non pasa na Extremadura. Na Extremadura non é incómodo o portugués, entón estúdase máis que aquí. É outro idioma, claro. Pero en calquera caso é positivo, ainda que queramos levar unha postura autónoma independente, é positivo, porque sempre está ben coñecer a perspectiva do portugués. Ainda que despois queres levar o teu propio camiño. Eu concordo, sí. Falar do Xoán? Se me permitides, eu con Rafa teño unha conversa que parece destas conversas a noite nun pub, que hai moito barullo, non nos entendemos, ni el a mí, ni eu a él, nos decimos que sí, e seguimos, continuamos a conversa. Eu quería decir sobre eso da política que o peor que se pode facer con unha lingua, se queremos matar unha lingua, politicemos. E que o problema, e eu me acuso, mea culpa, e penso que nos debíamos de acusar todos, porque non é o problema do lusismo, a questão do galego foi sempre politizada. E eu penso que iso é o peor. As linguas son entidades libres. E toda cousa que fai o Estado sobre a lingua, normalmente podemos nos poñer a tremer. As linguas hai que deixalas
O inglés non ten academia, o inglés non é... Agora hai disputas en Estados Unidos se debe ser declarada lingua oficial. Non é lingua oficial e non hai ningún problema. E a ninguén lle ocurre decir, non, a lingua de Estados Unidos non é o inglés. É de facto, e o que interesa. Entón, eu creo que aí, e por que na Extremadura non hai problema de ensinar portugués na Galicia? Porque hai un receo das autoridades e porque tamén o vendemos moi mal, sinceramente. Vendemos moi mal. As persoas que defendemos o galego estamos vendendo moi mal. Hai que venderlo como unha lingua, como cualquier lingua, como unha lingua en que podes, que te pode abrir portas. E mientras non sexa iso, sexa unha esta obsesión normativa, para que Eduardo, que estivemos a falar sempre normativa, eu preciso falar de modelo de lingua, porque a normativa ortográfica as tantas é irrelevante. O importante é o modelo de lingua que sería o que as persoas, os falantes dunha lingua consideran o seu modelo, o que falar ben galego ou o que falar ben castellano. E iso non se determina por un decreto, digo, decreto Figueira, un decreto. Son realidades económicas e sociolóxicas que non podemos alterar, pero que temos que aprender a xogar con eles. Mais? Non, principio non. Sí, Alberto. Alberto. Boas tardes, foi un placer falar con vos, pero teño que abandonar a xuntada. Moitas gracias, un saludo. Moi ben, Alberto, gracias. Gracias. Bueno, Eduardo, cando queiras, se queres tamén ir, bueno, non sei se queres decir, queres acabar ou... Non, xa está. Nada, moi ben, estivo ben, foi un placer. Ia vos ensinar antes que... Xoan, é que tú ainda non estabas e acaban de darme unha revista non, unha publicación dunha xente de Sada en que aparece unha foto con Carballo Calero en que estás tú. Entón ia a mostrar. Mas non, agora mesmo non teño. Carballo fixo a primeira crítica, a primeira reseña dunha obra miña, de Carballo Calero. Eu coñecino pouco, coñecino moito pouco, porque coñecín moitos alumnos dele, un colega de moitos amigos dele, e despois alumnos dele, e coñecino personalmente, falei con ele nalgúna ocasión. Pero o que escribín antes aí, para que non me esquecese e non ficase no ar, eu quería reivindicar, acima de todo, ligando con aquilo das linguas vivas, evidentemente tamén quero reivindicar o Carballo lingüista, mas non sobre todo o Carballo escritor, que penso que é a maior promoción da lingua. Falabas aí da poesía no inicio de Concordo, que está a parte principal da obra dele, pero tamén ten o teatro, e eu teño que reivindicar Carballo e teño que reivindicar o teatro. O teatro de Carballo ten, acima de todo, unha obra que eu penso que debe ser de leitura obrigada nos nosos días, na situación política actual en España, unha obra que ele escribiu a falar indirectamente, digamos, metafóricamente, das rutas lingüísticas, de que se pode aplicar calquer ruta de banda, que se chama Os Xefes, que é unha obra de teatro, unha peza moito curta, que lembra un pouco a velada en Dedicarlo, de Manuel Azaña, ten un pouco ese ambiente, porque ten un ambiente un pouco bélico, e o ton lembra ben moito. E ten grandes leccións sobre o noso... que Carballo foi sempre un home radicalmente moderado, podo definilo así, foi radicalmente moderado. Foi unha persona aberta, ecuánime, enormemente tolerante. Foi moi odiado, foi moi perseguido, e el levou sempre iso con unha elegancia e un distanciamento. El separouno e el separouse. El non sofreu como unha grande. El, hasta certo punto, é interesante o que dixo no inicio o Eduardo, que a época máis prolífica é cando ele apartado do menor ruido da cultura galega e cando ele produce máis como escritor. E cando se convirte nun escritor moito máis profundo.
e máis auténtico, cando saca o seu verdadeiro ser. E quería facer esta prima reivindicación do Carballo escritor. Eu quero só destacar unha cousa en relación a isto que acaba de dicer o Xoán, porque normalmente a súa obra teatral non é a menos referida, a menos citada, a menos falada. E imaginai o bon escritor que é cando o Xoán acaba de dedicar estas palabras á súa obra teatral, que normalmente é referida como, digamos, a menor de Carballo, non? Imaginai a dimensión que ten en xeral. E depois concordo totalmente co Xoán, que Carballo, para alén diso, ten unha dimensión ética que, claro, non dá tempo a falar de todo, pero é que sería de aprendizaxe obligatorio, é dicir, a maneira de como el levou os confrontos políticos e lingüísticos cunha enorme tolerancia en relación ao adversario, pero con unha asertividade moi digna, non? É dicir, non deixaba de manifestar con clareza o que pensaba, non? Mas sempre con unha enorme tolerancia hacia os contrarios, é tamén digna de referir, non? Bon, pois eu por min moito obrigado por atenderme e xa nos vemos noutra altura. Muchísimas gracias por estar con nós, por estar nestas circunstancias. Desde logo que preferiríamos facer de maneira presencial, moito máis cálida, me parece a min, que facer desta maneira, pero de todas maneiras agradecemos moito que esteas con nós nesta charla e que é tan interesante. E, bueno, si temos problemas de son, a veces é complicado, como a sala é moi grande, o eco tal, no mellor, a ver que mellor, por si non é mellor sin máscara, a ver se podes apañalo na tua casa ou no departamento, porque é complicado entenderte así. Pero bueno, moi ben, Eduardo, pois moitísimas gracias e nada, pois a todo momento, igual que te chamaremos. Vale, gracias, Eduardo. Gracias a vos. Gracias a todos por vir e por estar aquí con nós nesta. Grazas, moi interesante. Grazas, hasta logo. Gracias a todos. Venga, gracias, Eduardo. Chao. Hasta logo, Xoán. Vémonos o xoves. Listo. Xoves vémonos. Vale.